Gracias a todos. Vamos a dar comienzo ao pleno do día de hoxe. A orden do día. Primeiro punto do día. Aprobación se procede das actas das sesións celebradas o 16 de xaneiro e 10 de febreiro do 25. Eu quería na acta celebrada foi o día 16 de xaneiro, non me aparece o meu nome. Vale, pois Susana, É un erro, pero bueno, non me aparece o meu nome. O 16 dices. Sí. Sí, este domingo. Non aparece como asistente. Vale, Susana, sí. O 16 ou do 10? É do 10? 16 de xaneiro, ordinario. 16 de xaneiro ordinario. Vale, correcto. Vale, pois suspenámoslo e nada máis. Vale. O grupo do PSG ten algunha cosa a decir? Vale. Vamos co segundo. Segundo, dar conta da resolución da alcaldía tendo o número do 2025 o 0043 a cada convocatoria da presente sesión. Terceiro punto do día, dar conta da liquidación do orzamento correspondente ao exercicio 2024. O orzamento, sabedes que temos un resultado presupuestario de 187.314,82 e un remanente de tesorería para gastos xerais axustados de 855.857,97. Xa vistes os papeles. Vale, les damos conta. O remanente, Perdón? o remanente de tesorería é 1.127.000. Vamos a ver, a 31 de decembro hai 855.857. Xa, pero, repito, o remanente de tesorería o 31 de decembro é 1.127.000. Si quitamos pendientes de pago unhas facturas de 270... No, pero, perdón, pero que 270.000 euros era a cantidad inicial que non se aprobou. Só se aprobaron 90.000. 93.000, sí. No, perdón, 93.000. Non é 271.000, en realidad. Pero isto é un compromiso. Vale, bueno, lo que ven na acta é isto, vale? Vale. Hai algunha moción de urxencia? Sí, nós temos unha. A ver, díganos o enunciado. A ver, esta moción de urxencia é polo tema do SAF. E nós presentamos unha moción de urxencia para apoiar a solicitude que fixeron os representantes dos traballadores do SAF no Concello para que se debate, para que se aprobe a licitación. Como é de urxencia, vamos a someter a votación e logo despois falamos dela. Nós tamén non levamos moción, pero levamos o escrito que nos presentan os delegados dos traballadores e os traballadores, que se vais a tratar despois. Se quere levar sin problema. Claro, No, no día como non está. Bueno, pero vamos tamén a someter a urxencia, teño aquí para presentala despois. Vale. Pois votamos a urxencia. Votamos a urxencia desa. Falamos todo isto. A ver, eu tiña pendiente de facelo ao final de todo. Non sei se vai tratalo agora que ao final, é o mismo. Se vai tratar o tema. Se o outro grupo lle dá exactamente igual, a mí tamén me dá igual. Eu como que irades. Pois entonces sometémoslo a urxencia e levamos o punto que levar a moción ou o punto que temos que nos presentan os traballadores. É o mismo. Bueno, o mismo non levamos o que presentan eles, non sei o que levan vostedes, é o mismo. Exactamente o mismo. Vale, pois xa está, se é o mismo, pois tratámoslo agora se queren, ou se non tratamos ao final, como que irades. Ao final? Vale, Pois venga, entonces, algunha moción de urxencia máis? Non. Pois vamos coas mocións que nos presenta o grupo do PSDG. Pode ler a primeira se... Vale. Cuando queira, Vale, Germán García Vilarias, concelleiro voceiro do Grupo Socialista no Concello de Viana do Bolo, de acordo ca Lei de Régimen Local, presenta para o seu debate e aprobación se procede unha moción para o pleno a celebrar o vindeiro xoves, día 20 do presente mes de marzo. Exposición de motivos. No pleno aprobado o 16 de maio do pasado ano 2024 presentamos unha moción solicitando se instar a Xunta de Galicia a cometer a unha serie de melloras das dúas pontes de acceso á saída da nosa vila. Dita moción foi aprobada por unanimidade e transcurrido preto dun ano non vemos que se haxa cometido actuación algunha, ni nos consta que se haxa actuado en consecuencia e levado ante a Xunta de Galicia o acordo plenario.
Ante esta pasividade, de novo presentamos a moción en cuestión na confianza de que volva a ser aprobada e se xestione e negocie a asunción por parte da Xunta dos traballos para mellorar a imaxen que presenta o espacio máis representativo da vila e que primeiro perciben os que se achegan á mesma. A panorámica que amosa o encoro no espacio comprendido entre as dúas pontes de Viana, Ponte da Estrada U533, coñecida como Dirección Agudiña, e a coñecida como a de Estrada Dirección de Vilariño de Conso, é dunha beleza indiscutible e que así o recoñece a veciñanza e as persoas que nos visitan. Porén, levou o Grupo Socialista a presentar unha moción para a súa aprobación propondo a construción dun paseo que unir as dúas pontes, tanto para a disfruta da veciñanza como para ensalzar a magnífica vista deste espazo. Se chegamos a ter no futuro a suficiente confianza dos nosos veciños e veciñas, ten a seguridade que vai ser unha realidade. Mentras tanto, propómonos a chegar solucións para eliminar todo aquel feísmo que menoscabe a beleza do noso entorno. As dúas pontes adoecen dunha falta de mantemento absoluto e amosan unha imaxe de deixadez total, o que impacta negativamente na percepción da veciñanza e dos visitantes. Entendemos que a ponte de Dirección Agudiña, ubicada na estrada U533, ao ser de competencia autonómica, a xestión corresponde á Xunta de Galicia e a coñecida como Dirección a Vilariño é de competencia provincial e a súa xestión corresponde á Diputación Provincial de Ourense. Propostas. Primeira, que por parte do equipo de goberno do Concello se dé comenzo ás xestións encaminhadas a instar a Xunta de Galicia a que proceda de inmediato a susanar o deterioro que amosa a ponte coñecida como Dirección Agudiña, procedendo ao seu pintado, e dado a estreitez das beirarrúas que instalen algún tipo de elemento de separación entre a estrada e as beirarrúas que protexe a de seguridade as numerosas persoas que transitan por elas e que sufren o temor da cercanía do tránsito dos vehículos. Segundo, que por parte do Concello se proceda a instalación de puntos de iluminación directa dende abaixo hacia a ponte, o que realzaría notablemente a beleza da contorna. Terceiro, que o Concello insta a Diputación a que proceda a susanar as deficiencias que amosa a ponte coñecida como Dirección Vilariño, así como o seu pintado. Cuarto, que proceda tamén a instalación de iluminación dende abaixo hacia a ponte, se ben consideramos que isto non é ten a mesma importancia e prioridade que a outra ponte, toda vez que non é tan transitada, nin é a entrada e saída do pobo, como é pola U533, vía de acceso principal á nosa vila. Vale, damos que parar o grupo de BNG. A ver, a nós, dende logo, pois hai dúas cousas que se reparten, é dicir, que son a petición que se fai para decentar estas dúas pontes que se fan ás administracións competentes desas estradas, que son, neste caso, a Xunta de Galiza e a Diputación, e, por outra parte, pois está a competencia do Concello, ou que se pretende que o Concello pois faga unha inversión na iluminación desas dúas pontes. Nos, na parte que corresponde á Administración da Xunta de Galicia de amañar e de facer unha adecuación da ponte que vai na que sale na U533 cada Agudiña, pois estamos totalmente de acordo que se faga todos eses arranxos e que se dote incluso pois desa parte de separación cos peóns, e na caso da ponte que vai en dirección na que está na Dirección Vilariño de Conso, pois o mismo. Pero nos, dada a situación económica que ten o Concello, que non é capaz de pagar as facturas, que temos un problema co servicio de axuda no fogar e que temos unha situación económica deteriorada, pois nos parecenos que é un pouco excesivo que o Concello pois se poña a instalar eses puntos de iluminación directa nas dúas pontes, que iso supón un coste importante porque, bueno, a parte de facer toda esa instalación de todo ese alumiado, pois habría que pagar despois ese coste eléctrico que supón ese alumiado. Co cal, sin antes facer por lo menos un orzamento do que costaría, pois non estamos de acordo que se aprobe unha cuestión que non sabemos nin o que costa, e que, dado a situación das arcas municipais, pois nos parece un pouco que neste momento pois hai outras cousas máis prioritarias que é facer iso. Eu penso, por unha vez, penso prácticamente igual que vostede, é dicir, despois aquí teremos que contar coa Confederación, teremos que contar coa empresa, de Iberdrola, e logo nós, sin ter presupostos ou sin ter arranxado outros problemas que temos dentro do Concello, non podemos meternos a isto. Se temos os que son os presupostos, se os temos prorrogados, é o que tiñas, tú aí non tes unha partida para poder por luz nin por outra cousa. Entonces, nós, neste caso, vámonos a abster,
sometemos a votación. Votos a favor? Pero unha pregunta, pode facela? Sí, sí. O que non entendo como poden unha postura diferente a que adoptaron fai menos dun ano. Aprobouse as mesmas circunstancias e nas mesmas circunstancias e agora cambian o sentido do voto. Bueno, pois vale, pero a explicación non me vale, porque se non cambiou nada, é a mesma proposta, apróbase na anterior e agora non se aproba. Vale, perfecto. Vale, eu explico, vamos a ver, o mellor tiñamos pensado aprobar os presupostos ou que fora, podíase dedicar unha partida. E logo, o noso que dixemos tamén aquel día, foi que había que pedir permisos ás outras... Pero quen dice o contrario? O que estamos instando é a que tomen iniciativas ante a Xunta de Galicia e os organismos pertinentes para que se proceda ao adecentamento dos pontes. Nada máis, non digo... O que si podemos facer, se lle parece ben, ou se parece ben aos dous grupos, o que si podemos facer é dicir, instar a Xunta a que nos arregle, o sea, que pinte e que faga o que nos pide no primeiro punto. E despois a Diputación, por a carete Vilariño, pómolo así, pero sacamos os outros puntos e deixamos estes 2 puntos. Os outros puntos é simplemente o da luz indirecta. Pero luz indirecta hai que ter cartos. Pero como que ter cuartos? Claro. Se queren cambiar, se queren eses 2 puntos, por pedirlle non temos problema ningún. O que pasa é que non podemos facer unha cousa cando non podemos meternos nela, porque temos outros privilexios. Pero pregunto, se estamos instando a Xunta de Galicia e a Diputación a que proceda ao pintado e ao decentamento das pontes, isto é o que pide. Se vostedes consideran que a iluminación indirecta non se fai, pois non se fai. Aproben outro punto onde decimos que a Xunta e a Diputación procedan eso. E se non queren instalar a luz, pois vale, pois non a instalen. Vale, perfecto. Estou dicindo, non instales, oye, vamos a ver, aquí a todos nos gustaría facer un ponte por os dos lados. Eu penso que vamos a estar todos de acordo. O que pasa é que cando non se pode, non se pode. E como que traer, non se pode, ahora mesmo non se pode, sabemos lo que estamos dicindo. Entonces, a proposta, quitamos eses puntos e deixamos a proposta da Xunta para que nos arregle, para que pinte, que nos arregle todo ese ton, ya da votación, ¿sí? Perfecto. Pues entonces nos cambiamos tamén de opinión. Entonces votas o primeiro e o terceiro punto. Entonces, o primeiro e o terceiro estamos de acordo. O segundo e o cuarto e o segundo e o cuarto tamén, claro, nós tamén queremos que non lo arranxe. Vale, pues quedamos todos, estamos todos de acordo. ¿Estamos de acuerdo? Sí. Pues sometemos la votación. ¿Votos a favor? Vale, vamos con la segunda moción. También del grupo de PSDA. Expolio, sí. Sí, por favor. Germán Aurelio García Vilallas, concelleiro voceiro do Grupo Municipal Socialista no Concello de Viana do Bolo, ao abeiro da Lei de Réxime Local, presenta para o seu debate e aprobación se procede a seguinte moción. Exposición de motivos. A directiva aprobada no ano 2021, según a Lei de Residuos e Suelos para unha economía circular, os concellos están obrigados a realizar un censo das instalacións e emplazamentos que conteñan amianto. É ben sabido que en moitas edificacións, tanto de carácter público como privado, atópase colocado en cubertas e paredes uralita. Non só desprenden ao medio ambiente amianto cando se manipulan, tanto para a súa retirada como para a súa reparación. A uralita colocada ten un tempo no que o amianto non se esparce ao medio ambiente. Non é así co transcurso do tempo, cando veise deteriorada e comeza a espallar dito contaminante. O amianto é un produto altamente nocivo, sendo causante de innumerables casos de enfermedades cancerígenas. Porén, a súa manipulación ou retirada ten que ser acometida por unha empresa cualificada e autorizada, o que conleva un alto coste económico. A Diputación Provincial de Ourense emitiu un comunicado ofrecendo aos concellos que queiran aderirse a posibilidade de elaborar un censo de instalacións e edificacións, tanto públicas como privadas, que conteñan elementos de amianto de maneira gratuita para, posteriormente, ir acometendo a retirada dos mesmos. O Concello só tería que soportar o coste do visor, é dicir, do medio que se utilice para visionar as edificacións. O coste se evalúa según o número de habitantes, correspondendo ao noso Concello un importe dunhos 170 euros anuales. Propostas. Que xa que a data de finalización para adherirse é o 31 do presente mes de marzo, se proceda a comunicar a decisión de formar parte dos concellos nos que se elabore dito censo. Segundo, pódese solicitar a adhesión ano a ano, mas pedimos se aproveite este primer prazo para adiantar a elaboración do censo. Terceiro, que se inste a Deputación a que unha vez elaborado o censo para determinar as actuacións, que non demore a retirada do amianto. Cuarto, que se solicita a Deputación que elabore unha planificación detallada para acometer a retirada con datas posibles e un estudio de coste económico e de que maneira se asumiría, detallando o importe ao que faría fronte as administracións e se fore o caso, o que se repercutiría aos propietarios. Algo máis que decir? Sí.
A ver, nós entendemos que o amianto, como ben dice aquí, pois é un produto altamente nocivo. Sabémoslo todos e sabemos que hai que facer unha retirada por personal especializado e por empresas especializadas. Pero, dito todo isto, o que está claro é que os que teñen amianto nas súas instalacións, sean edificacións do tipo que sea, compraron un produto que estaba autorizado. E agora non teñen a culpa de que compraran ese produto que estaba no seu momento autorizado. Onde quero ir con isto? Que claro, unha cousa é facer un análisis de onde están eses produtos e outra cousa é quen é o responsable de retiralo. A ver, eu entendo que nunha situación e nun concello rural como este, no que hai moitas instalacións que teñen amianto e teñen uralitas, non lle vamos cargar aos propietarios desas edificacións e desas instalacións que teñen uralita, que a compraron legalmente, que nadie non a trougueron de contrabando, e resulta que agora vaise facer un censo, vaise facer todo iso, e despois resulta que, como dice aquí no punto 4, se fora se repercutirá aos propietarios. Nós non entendemos que os propietarios teñan que ter ningunha repercusión económica por eliminar ese residuo. É dicir, eles compraron legalmente o tema. Entón, eu penso que hai que clarificar exactamente de que a administración é responsable de todo eso, porque o que eu non entendo nin me parece correcto que agora chegue e se faga un inventario e despois se lles exixa a esas persoas retiralo co coste económico que supón, porque estamos falando de que non é solamente cambiar a cuberta e poñer outra nova, é que o coste económico que supón retirar eso é moi grande, e que igual supón tanto como poñer unha cuberta nova, é dicir que estamos perxudicando aos propietarios. Entón, dende logo, eu, independientemente de que a proposta da Diputación de facer o inventario non parece que sea mala, pero está a segunda parte, e a segunda parte non queda clarificada. Entón, antes de facer este tipo de adoptar este tipo de proposta, pois eu penso que tiña que quedar claro quen é o responsable de retiralo e quen é o que paga esa retirada. E aquí eu non o sei quen é o responsable. E dice, se fora o caso, repercutir aos propietarios. Nós non estamos de acordo en que se repercuta aos propietarios dunha cousa que compraron legalmente. É que no seu día era legal, e agora resulta que ten que pagar para retiralo, e ten que pagar uns costes moi grandes para retiralo, porque sabemos todos o que costa retirar ese produto, porque teñen que vir empresas cualificadas. Entón, eu andaría con moito cuidado con este tipo de propostas. Vale, vamos a ver, a Diputación o que fai, simplemente vai facer un censo. Nos estamos acollidos xa, o sea, o punto primeiro, nos estamos xa acollidos. Nos xa temos a solicitud, estamos acollidos ao censo. Vai facer o censo. Ese censo, nos vamos a pagar 174,95 anos por ano, son 3 anos. Euros. Perdón, euros. Vale, e a Diputación paga 4.604,41 por ano. No, hasta aí eu estou totalmente de acordo, xa o temos feito. O que nos está pedindo xa está feito. Que están adheridos. Sí, xa estamos adheridos ao convenio. Entonces, para min esta moción, sinceramente, non me vale. E logo despois virá o posterior. Co posterior será os gastos, dirán que nos decir quanto é ou quanto non é. Hai que manlle facer tanto a privados como aos demais. Despois hai prioridades, non é o mismo que este o amianto, por exemplo, nun colexio, nunha guardería, ou que este o mellor no medio dun prado, ou que non lle afecta a toda a xente. Entón, eu penso que isto debíamos nos, de todas formas, de aquí, como xa estamos adheridos, nosa moción, sinto, pero vamos a rechazala, porque estamos adheridos. Pregúntase no Concello, xa por usted vería que estábamos adheridos. Vale, pues vamos a votación. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstencións? Vamos ao siguiente punto do día. Rogos e preguntas. Si, teño rogos tamén, me pregunto, si. Vale, sí, claro. Primeiro, rogamos que procedan a dotar de beirarrúas. Espere, empézame con rogos, verdad? Si, rogos. Vale. Que rogamos que procedan a dotar de beirarrúas no comenzo da estrada de Vilariño de Conso, na súa marxen dereita, dinde o cruce hasta o comenzo dos chalés, por a marxen dereita, son uns 150 metros. Non hai aceras e representa un peligro para os viandantes. Entón, é un espacio pequeno, 150 metros, non hai beirarrúas, aceras pola esquerda ni pola dereita, e é un peligro transitar por ali, máxime de noite. Entón, bueno, pois, se son un espacio moi pequeno, 150 metros, sí, temos que contar podías asumir o coste
e facer esa cera. Daremoslle tras. Dalle seguridade aos veciños, que son varios, os que transitan por chalés, etc. Vale, correcto. Vale. Logo, quero facer outro rogo. Este rogo sí que está nas súas mans. Vamos a ver, non o que pedimos ao equipo de goberno do PP é que se deixe de disculpas e por escuzas se comece a xestionar de maneira eficiente o día a día do noso Concello, a administrar con transparencia e de maneira responsable os cartos dos vianeses. Porque cando este portavoz pide datos contables, non se lle facilitan na súa totalidade e ao peor das veces son contradictorios. Entón eu pido que se deixen de escudarse en que non hai orzamentos. Xa de sobra sabemos, toda a xente non é tonta, os veciños non son tontos, de que os orzamentos están prorrogados. E pódense atender os mesmas partidas que había, os mesmos gastos que hai. Non se poden incrementar gastos nin novas partidas, pero sí atender o que xa estaba pendiente. Polo tanto, non entendo como se pode estar con esta cantinela, que non hai presupostos, Mire, elaboran, vou por un par de exemplos. Elaboran unha factura para pagarlle a un proveedor. É unha factura que non se pode facer, porque é maneira irregular. O equipo técnico, a secretaría, dice que non se pode pagar esa factura. Vale, pois non se paga. Entón, en vez de dirigirse ás persoas, aos proveedores, ás persoas afectadas, dicíndolle o que ocorre, é dicir, que a factura non se pode pagar porque non está elaborada de maneira legal, díceselle que Germán, e que é así, dícese que Germán non aprobou o pago desa factura. É que non é así as cousas, eu entendo que na política... Perdón. Bueno, eu entendo... Bueno, pois eu quero que algúns concelleiros do vosso grupo sabe, pero bueno, se usted non o sabe, podelle preguntar. Pasa despois, chega o da Alpixandra, pasa o mismo. Nos presentamos unha moción para que sacar a concurso o tema da Alpixandra. Fai 8 meses aproximadamente. Presentamos esa moción. Como consecuencia desa moción que se aprobou, contratan unha empresa para elaborar o pliego de condicións para sacalo a concurso. Fai 8 meses. É dicir, págase a esa empresa e está elaborado. Solamente hai que sacalo a concurso. Aí ven o de sempre. Non se pode pasar porque non temos orzamentos. Non é certo. En unha conversa todos os grupos con vostede e ca secretaria, o Grupo Socialista explicoulle como era a maneira contable de facelo, polo menos nosa postura que a temos consultada. Estaban de acordo, a secretaria tamén estaba de acordo. Que lle dixemos nese caso? Dixemoslle algo moi claro. Como temos unha partida de 290.000 euros dos presupostos prorrogados para Alpixandra, algo que me sorprende, porque temos 290.000 euros cando na licitación que vamos a sacar ahora, o coste do Concello son só 251.000. Pero bueno, vamos a obviar ese tema. Temos 290.000 euros, e dixenlle, 290.000 euros. Si dedicamos o plan Cooperou, que son 260.000 euros, vámonos a 550.000 euros. A cantidade de 786, que é o que ten que provisionar, a partida que hai que provisionar para licitar, podemos botar man do remanente que tiñamos antes, que eran 300 e pico mil euros, ahora é moito máis. Isto foi o que propuxemos, o que acordaron. Entón, non entendo como non se licita o de Alpixandra, o da axuda no fogar, como non se licita cando hai unha maneira contable de facelo, cando está elaborado o pliego e cando hai unha moción aprobada nese senso. Estamos perjudicando gravemente os traballadores porque no novo convenio, na nova licitación, páganselle máis salarios, páganselle desde casa ao traballo, págaselle máis por kilómetros, é dicir, ten unhas melloras laborais. Se non entra en vigor ese novo convenio, estamos perjudicando a esos traballadores. Entón, por que non o sacamos se non hai disculpa, se estamos de acordo en que se pode facer así contablemente? Repito, ahora mismo, pódese facer da maneira que explico. Temos unha partida de 290.000 euros adicada ao servicio no fogar. 290.000 dos presupostos do ano anteriores, prorrogados. Sumémoslle, non quixeron ustedes sumarlle os 260.000 de Cooperou, só van a dedicarlle 60.000. Claro, así non hai dinheiro. Entonces, claro, se solamente dedican 60.000 e podíamos dedicar 260, xa estaban as partidas. Pois entonces o que lle digo é o seguinte, xa vamos a obviar eso. Ustedes non van a dedicar o Cooper a Alpixandra, van a dedicar outras cousas. Procedamos a facer unha partida contable por parte da secretaria dos administrativos, unha partida contable de 290.000 euros. Engadámoslle, temos un non podemos sacar antes porque vamos a falar de... Espere, pero que claro, é que despois venen as disculpas. Temos un remanente de tesorería de 1.127.000, pero temos para utilizar 855.000. Usemos 290.000 e parte deste diñeiro temos a partida.
Non temos que falar de orzamentos para nada. Para nada. Eu comprendo que políticamente son armas que se utilizan. Os orzamentos non están, non podo facer aquilo, non pode facer o que... Eu entendo que políticamente se busca unha rentabilidade, pero de verdad, a quen estamos perjudicando é o povo de Viana, porque as cousas non se acometen. Usted díxome que presentei unha moción para facer a estrada de Vilariño. Esa moción, perdón, de Vilariño, de Fonero de Covas, esa moción aprobouse. Dixo que se iba a facer no verán, non se fixo. Volville a preguntar nun pleno, díxome, vais a facer que a partida de Cooperou. Non, unha subvención. Pero eso viu que dixeran, non era que unha subvención. Vale, pois entonces ainda está sin facer. Ustedes saben a fochaca que hai ali, casi non se pasa. Sí. Vale, entonces, cando ve un veciño a falar con vostedes e dicen, no, é que non aproban os presupostos, de verdad. Eu entendo que se utilice como arma política, pero eu creo que... Non é arma política, bueno, vale, realidade. Pero parece... Pois pode decir, porque ese rogo é que se... Permítame que yo diga. Ese rogo, se é un rogo máis ou menos unha pregunta, fais unha pregunta, eu contesto, se sei no momento, se non contestarei por escrito, como se. Vale, un rogo, que iso despois vamos a falar. Vamos a ver, había xente aquí, cando foi a secretaria, que primeiro nos dixo que sí, a secretaria que tuvemos interina nun momento, non? Que nos dixo? Cando saímos de aquí, estaba xente do SAF, e que nos dixo que non se podía licitar se non hai presupuestos. E que dixo anteriormente? Pero anteriormente sí, xa que dixo, pero cando veu aquí dixo así. Pero si eu preguntei técnicos, externos, internos, e hasta a Diputación, e me dijeron que tienes que tener la partida. Non hai un secretario, porque non se xoga a piel, que che firme, que ten o diñeiro ali, se non o ten. Pero, señor alcalde, xa estou dicindo que hai partido. Bueno, partida... Queremos, como lle digo, 290 euros prorrogados. Dígame algún rogo máis, porque vamos a falar despois. No, vamos a falar despois. No, bueno, vale, por favor, tamén lle rogo que proceda a pagar as subvencións culturais e deportivas. E non hai ningún motivo para pagarlas, porque son partidas idénticas ás que habían prorrogadas. Por mismo se quede soldado 2023-2024, temos este ano. E as mismos compromisos. Eu non digo que lle suba a nadie, porque iso non se pode facer, pero pagar as subvencións deportivas e culturais non se fai porque non quere. Iso non é de recibo, porque teñen gastos, teñen que asumir unhos costes. Xa lle explicaron unha vez. Non me explicaron. Sí, lle explicaron unha vez. Sí, xa lle daron unha explicación. Faço a pregunta se lle parece ben. Vale. Bueno, xa falei, unha das preguntas é que esperan para sacar a legislación a contrato da Xunta no Fogar. Aquí xa falei deste tema, expliquei a nosa postura, e, bueno, xa está en proceso. Tamén a segunda pregunta é que espera para abanar as subvencións culturais, xa le acabo de decir. Ora, outra pregunta. Cando a Confederación Hidrográfica do Miñosil autorizou a corta dos chopos dañados na piscina, vostedes contrataron unha empresa privada para acometela. A Confederación Hidrográfica do Miñosil, cando autoriza a corta, encárgase de facela por medio da empresa pública Traxa, sin coste algún para o Concello. Así se ten feito en Villamartín, O Barco, Xinzo, etc. Tamén se encarga de inxectar as raíces para que non revivan ao longo do tempo e logo proceden á replantación con especies autóctonas. Pregunto, por que o Concello de Viana obvia este procedimento gratuito e procede a facelo pola súa conta? Contratando unha empresa privada co coste correspondente. A empresa fixo a corta sen recoller troncos pequenos e ramaxes e sen inxectar para impedir o novo crecemento. Como consecuencia de todo isto, a Confederación Hidrográfica do Miñosil bótase para fora da Basamás e dice eles fixeron a actuación, non sei, xa non temos nada que facer. Non van a proceder a inxectar, nin a replantar. Entón, eu pregunto, por que facendo isto gratis a Confederación con a empresa Traxa? Por que vostedes toman a decisión de facelo pola súa conta? Con coste económico, evidentemente. Xa podo. Sí, non foi así. Non foi así. Eles sí que quedaron en impregnar e feito eso. A empresa, queríamos cobrar incluso 25 euros por cada árbol. Chegamos a un acordo e non nos cobraron nada, nin a empresa se lle pagou nada. A empresa? Si, non se lle pagou nada, nin a empresa se lle pagou nada, nin a... A Confederación tampouco lle cobraba nada. Cobrábanos 25 euros, pero chegamos a un acordo. Tuvemos un acordo e chegamos que non nos cobrou nada. Perfecto. Pero sí que quedaron en impregnar os árboles e vir aí e facelo. Pero sí quedaron hasta o día de hoxe. Pero, señor alcalde, repito, eu falei que a Confederación... Eu xa lle contestei a pregunta, no, pero si permítase, por favor, a decirme a pregunta, non pagan de dúas en dúas. Pero permítame que lle faga unha matización. Eu falei que a Confederación... Usted non nos cree nada do que lle dicimos. Sí, pero a Confederación dime que non van a actuar aí porque usted, por a súa conta, acometeu a corta, non eles que facían contas atrás. Non foi así o trato, non foi así. Bueno, pues falei Só que falei con eles, non foi así. Ademais, hai unha persona aquí que foi a falar co... Bueno, xa sei que foi a falar, que eu fixe gestión para que fora a falar. Eu fixe gestión para que fora a falar. Eso non ten nada que ver para o despois a resolver. Bueno, o mismo, nunca nos ofrecen unha empresa. Vostede cree que nos mandamos outra empresa? Pero iso que pregunto eu. Non. Por que o fixeron? Pois xa lle digo que non. Créame, non.
Dixemos porque non o facíamos. Volverei a preguntar. E a única cosa que quitamos foi, o que pudemos facer foi quitar os 25 euros que nos quitaban por cada ano. Entonces, como usted dice, Era señor alcalde, 170 e tanto. eu non dubido da súa palabra, pero entonces volveré a falar que confederación Vale, outra vez. e que me explique, que me manden por escrito todo isto que lle estou dicindo. Vale. Perfecto. É que se non obriganos. Se traen esa empresa, se traen tras o que sea, obriganos. Xa non é que nos pidamos outra, é que nos obrigan a facelo así. No. Sí, sí. Bueno, Bueno, os ofrece a posibilidade de facelo con trasa. Se usted non quer, fai un... No, jamás, ojalá. Vale. Eso non facemos nin de... Como estamos nun debate de pampum, Claro, por eso. voy a presentar por escrito o que digo en confederación. Muy bien. Vale, paso a seguinte pregunta. Te me preguntaba a xente pola situación da Praza de Abastos. Dime algunhas que han presentado solicitude para instalar un negocio, outras han solicitado para actividades culturais sin decidir resposta alguna. Isto fai varios meses. Está rematada, fai máis dun ano, con actividade alguna, logo de investir máis de 200.000 euros. Pregunto por cual é o motivo para que se atope sin actividade alguna, que non se atenda as solicitudes para instalar negocios, xa tiveron que buscar as ubicacións. Está recepcionada agora por parte da Xunta e do Concello, e non ser así, existe algún atranco legal ou incumplimiento no contrato que o impida? Non existe nada. Simplemente existe unha ordenanza que tenemos que nos por todos os grupos de acordo, a ver o que lle cobramos o que vai ali, se monta un contador, etc. Porque habrá que fazer unha ordenanza para decir canto se lle cobra a persona que entra ali. Xa, pero, señor alcalde. Usted sempre me fai a seguinte. Pero como si no, eu estou dialogando con ustedes. Pero eu non... ¿Por qué no se acorda? ¿Por qué no se acorda? debate, sí, por favor. Pero por que non se acorda ordenanza antes? Hombre, e a mí na última vez o secretario na tiña ali, de uno la asun ali, a ver, tratamos, non a tratamos, vale, non, só levamos estas. Traigan ordenanza, porque hai xente que quere instalarse. Pero a ordenanza temos que facer en conxunto, non pode traer aquí unha ordenanza Pero logo. traia, probamos ya. Pero traigan, si non me trae. Pero vamos a ver, é que non a quero traer para, vamos a ver, non a quero traer sin ter consenso entre todos os grupos. Eu non podo decir que lle vamos a cobrar 200 euros a cada, e despois usted dice 100 ou 50. Pero tuvo tempo de consensuarlo, señor alcalde. Pois, fai un ano, vale. fai un ano. A pregunta xa lle contestou. Entonces non hai ningún tipo de problema, non? Ahora Non hai ningún problema. Está decepcionada polo Concello? Sí, temos as chaves Pola Xunta. xa, sí. Sabemos todos. Pues faga rápido para que a xente se pode instalar. Pues ya. Vamos a ver, quero preguntar o siguiente. No plan Cooperón que presentaron que son un fondo de 260.000 euros inicialmente, vai haber modificación de crédito, van a ser máis partidas. De momento son 260.000. No plan Cooper usted tuvo que mandar unha relación de investimento, non? E pon o seguinte: investimento no Obradoiro Galega 26.865, saneamiento no principal Morisca 48.279, Matadoiro 28.729, gastos corrente trastorista 21.078, 3 teos 43.938, oficial albañil 21.078, luz 9.715, non sei que será esta parte de luz. Axuda no fogar 60.000 euros. Ben, axuda no fogar 60.000 euros. Esta era a fórmula que nos tamén decíamos para poder sacar o da Pixenda. Radicable por completo, só dedican 60.000 euros. Se vostede é prioritario facer estas obras antes que atender o de axuda no fogar, pois perfectamente, eso é unha decisión vostra deustede que ten toda a potestad para facela. Entre as fórmulas que puxemos os socialistas era isto, utilizalo, o plan Cooper para isto. Usted distribuye con estos investimentos, ten todo o poder para facelo, pero repito, que non digan logo que non hai partidas para atender o tema de licitación, porque non puxemos ya. Usted comentoume que sí, é máis, vou dicir outra cousa. Cando falamos con vostede, dixémoslle, vamos a consensuar os presupostos, os orzamentos famosos que ainda non se poden consensuar, non se poden aprobar porque non os conocemos. E entonces usted dixo, non hai ningún tipo de problema, e incluso podemos negociar con vostedes, ca oposición, o plan Cooper, os investimentos do plan Cooper, ou, pois non se cumpriron, é dicir, usted non negociou con nós estes investimentos, fan vostedes, e despois dirán que non temos voluntade de diálogo nin de consenso. Se xa empezamos con que este plan que era negociado entre nós, entre a oposición e o grupo de goberno, non o negocian, non é un bon comenzo para poder chegar a acordos nos orzamentos, é un incumprimento da promesa. Pero bueno, volvo a repetir, ten usted toda a legalidade e todo o poder para poder facelo. Qual é a pregunta? O sea, a pregunta é esa. Por que vostede non adica o plan Cooper para... Esa é a pregunta. Vale. Bien. Porque vai dividido en dúas partes. Vai dividido en unha parte que ten que ser, tens que meter empleados ou pagar os que tes dentro do Concello, e logo outra parte que sí que podes dedicar a gastos correntes. E hai outra parte que ten que ir a obras. Sí, claro. Explícole. Son o 40% desta zona ten que ir a investimentos. O 60%
vai a gastos corrientes, dos que podía estar al pixendra. O 60% de 260.000 euros non son 60.000 euros. Vale? Non é así, pero vale. Vale, Non é así. Sigo lle contestando, porque é que se non lle vou contestar, de verdad. Vai má facer por escrito, vou a contestar por escrito. Vale. Porque, non, hombre, é que está dando un meeting, sinceramente, a preguntas eu penso que son máis, é decir... A pregunta é esa, claro, estou explicando como funciona. Porque vai por varias, vale, se usted o sabe, entonces xa ten usted contestar. Claro, xa me contestou. Vale, alguna pregunta, sí. Teñen preguntado cal é o motivo por que non existe canalización feita para poder facer uso do gas nos domicilios a partir da altura da Praza María Pita e ao longo da estrada de Nicolás Tenorio hasta preto da piscina. Entón hai xente, veciños, que se sinten discriminados ante a imposibilidade de facer uso deste servicio. Pregunto si sabe o motivo por que non se continuou a canalización, si se pode facer, si teñen pensado reclamar a empresa ou vostede acometer, é dicir, si se pode solucionar o problema destes veciños para que teñan a cometida de gas. A cometida de gas é cando se fan obras, é dicir, nós temos un contrato con Primagas, antes era outra empresa que había, entonces, se nos ven unha persona, cando nos facemos unha zanjo, que podemos facer unha obra que se fagan aceras ou que faga outra cousa, eles nos aproveitamos a obra, eles si ven e nos enganchan. Pero hasta que nos pagamos unha obra por aí, non poden enganchar, porque non temos obra. Vale, a última pregunta, xa sei que parecen moitas. Bueno, non me parece moitas. A última pregunta, por mor da donación do Vianés Nemesio Barxia e a indignación do Concello para recoller parte dos libros, o señor alcalde encargou ao señor Barxia, o señor alcalde ou o Concello, encargou ao señor a buscar un medio de transporte. Así o fixo, trasladou os libros con unha empresa especializada. O coste do traslado foi de 1.350,36 euros, que abonou o donante, e que dita factura presentou no Concello fai tempo, preguntando si estaba ben confeccionada e solicitando o seu abono. Logo do tempo transcurrido non ha recibido resposta. Por iso digo que non é de recibo que logo da súa donación e de encargo do transporte non se contesta o seu requerimiento e se teña abonado o pago que ten realizado. Cando van a respostar e integrar o coste asumido polo señor Barxa? Eu ainda non o vin, o día de hoxe non o vin. O que non viu a factura? Ni vin factura ni vin nada. Non teño copia da factura que Pois a factura non a vin, además, para primeiro terá que me facer unha proposta e eu terei que facer un presupuesto e presentalo. O sea, a factura non pode vir unha factura así tampouco. Pero presentou... No, e ademais, mire, ademais vou dicir outra cousa. Nos dixémoslle que iban 2 coches a buscar os libros. Nos chamounos unha vez unha persona aquí, vou xa levar os libros por medio deste señor, vale? Pois oye, pues trae os libros, quedamos entre eles, están na biblioteca. Pero é que non nos fixo un cargo ningún de nada, nos íbamos a buscarlos, que non nos valíamos 1.000 euros, Iso foi a cousa dele, simplemente. E a factura non la vi, sinceramente non la vi. É que sabexo, teño que rexeitar e terei que decirlle, teríamos que non facer, decirlle, pero a mí non me pode mandar unha factura sin que eu sepa, nin que sepa se teño partido ou non teño partida. Eu só digo, ignoro, sinceramente, se lo prometo. Non, pero dice que claro, a facer ese transporte e que enviou unha factura pro forma co importe para preguntarme ao Concello como tiñan que elaborar a factura definitiva. Xa no do Concello, ou de que maneira, e como se podía botar ese importe. No, pero é que se non sei se me expliquei, é dicir, se ele non me dice primeiro, se eu non lle dou orden de que me poña unha empresa, se nós temos coches aquí, nós para buscar os libros non gastamos nada. Vamos ali, cargámonos, como se descargan aquí os traballadores, cargan ou descargamos, e metemos aí, e poden valer o gasóleo. Pero vamos a ver. Pero non, vamos a ver, non, porque era así, e esa era a cousa. O que dixo é que había insistido durante tempo, e iso é certo, non saliu na prensa. Vale, saliu, que nos decíamos, cuando ele nos diga que vaya, vamos tal día. Pero ele había insistido que non se daba transportar por libros, na prensa saliu. Bueno, non ao final dice, el di que según un acordo con vostede, de que ele buscaría... No. Bueno, digo que dice, por eso pregunto. Vale, pues no, pues digo que no, rotundamente. Rotundamente, nin vin a factura, nin falou público. Perfecto. Vale. Pues nada máis. Gracias. Damos ya para a pregunta. A ver, nós temos unha serie de preguntas. Vou empezar por unha que hai aquí, un pago, bueno, mellor dito, un contrato menor con unha empresa que se chama Lago Cabo Abogados, SLP, por un montante de 18.000 euros. Entón, queremos saber que tipo de contrato é este, para que esta empresa pois ten algo que ver co que foi alcalde da Gudiña, o señor Lago. Vamos a ver, ten algo que ver co que foi alcalde porque é irmão, simplemente, esa é a primeira cousa. Ten nada que ver, é unha empresa con varios socios. Non sei, outro cualquera. Eu pregunto. Sí, non é familiar meu, ni moito menos, vale. Sabe que estamos temos varias cousas, é un abogado, temos varias cousas,
prepáranos o mellor algunha licitación, prepáranos algunha outra cousa, e temos o problema da casa de aí abaixo, que non a está levando, temos outros camiños e outras cousas que nos está mirando e non nos está levando. Simplemente para iso. Vale. Dada a situación económica do Concello, pois, Vale, 18.000 euros sabe que no os contrato... fai falta, usted xa bastante... No, pero... Vale. Vale. Esa pregunta. Con respecto tamén ao tema de... Xa preguntou o portavoz do PSOE, pero a nos, gustaríanos aclarar por que se gastou ou por que se fan este tipo de obras ou este tipo de gastos con respecto ao que operou. Sobre todo nas obras que o obxectivo ten gastar, non sei, 27.000 euros, por exemplo, no lavadoiro público. Que non entendemos que é o que se quere facer ali, no lavadoiro, para gastar 27.000 euros que as necesidades que ten o Concello. Agora falamos, por exemplo, da iluminación, que non se podía, que o Concello non debe aforrar para pagar outras cousas máis necesarias, e resulta que gasta 27.000 ou pretende gastar 27.000 euros no lavadoiro. Nun lavadoiro que está ben, que non ten ningún tipo de problema e non entendemos moi ben o que se vai facer. Igual que un vado activo no matadoiro, que tampouco non sabemos moi ben que significa iso do vado activo, que son outros 29.000 euros. Claro, hai moitas necesidades no Concello e non entendemos moi ben que son esas dúas necesidades, por eso pregunta. Pois explico yo. Vamos a ver, tuvo unha inspección o matadoiro, é unha inspección, ten que facer un vado activo para lavar os camións, ten que pasar os camións, lavalos, entrar e ao salir. E obligatorio. E é obligatorio. É dicir, é que se non cerran o matadoiro. Non, eu pregunto, só, non dixen. Yo do lavadoiro. O do lavadoiro non é o lavadoiro, é o lavadoiro que vai abaixo, que é non na galega, xa sei qual é, pero qual é o problema? Non lle parece que era embellecer o pueblo, e se embellecemos o pueblo, como está ese lavadoiro? Pois é un arreglo. O lavadoiro está ben. Perfectamente. O único que hai é que limpiar o rigor, que eso non lle vexo ningún problema. Sí, vale, pois é para iso. Bueno, porque o resto dos gastos, é dicir, volvendo a incidir, non sería mellor metelos en dependencia, pois dado que non hai... Pero xa lle expliquen antes o outro portavoz que hai partes, tens que meter unhas partes nunha cosa e outras partes noutra. Vale. E logo tamén despois, cando tiñamos que limpiar e cando tiñamos que tal, tamén tens que ter algún traballador. Se temos que facer unha obra, teremos que ter un albañil. E se queremos usar o tractor, teremos que ter un chofer. Sí, bueno... Vale, pero os albañiles contratanse co de obras sin ter que facer un gasto deste tipo, pero bueno. Se gasto eso sabe que nos ven antes non ven nos ahora. Bueno. Sobre a festa de Androlla temos unhas preguntas. Primeiro, cantas entradas se venderon? Teño arriba, xo doullo por escrito, sei que se cobramos máis, venderonse moitas máis ao cobro, sei que sacamos 9.000 euros máis. Pero direi yo con eso digo yo se me queda... Bueno, eu fago as preguntas sempre estou preparando ao portavoz do grupo. Se eso serían cantas entradas se venderon, canto diñeiro se recaudou, 39.000 euros. cantas persoas accederon a comer ao pabillón, eran sobre 1.300. Cantas persoas comeron no campo da feira, cantos invitados institucionais houbo, e o custe total da festa de Androlla, incluído todos os conceptos, 82.000... todos os conceptos, non o que cobrou a que posible a comida. Pois está apuntando xa yo darei por escrito, vale? Que non na cabeza como comprenderá non... Non, eu fago as preguntas e despois xa entendo que neste momento que é difícil saber todo, pero eu fago as preguntas para que máis contesto. Despois, con respecto ás carrozas, os premios das carrozas están sin cobrar os do ano 24, ou por lo menos algunha, porque non cobraron. Non estamos falando do 25, estou falando do 24, porque non cobraron algunhas carrozas do ano 24. Non había partida que queremos arreglar ya ahora, con máis vendidos que non cobraron tampouco. E cando cobrarán? Xa tamén depende de todos. Porque estamos falando do 24, non pode dicir que non hai orzamento no 25, estamos falando do 24. Xa te contestei. Siguiente pregunta.
A estrada de Fornelos, que xa se falou dela, cando se vai arranxar todos estes problemas que ten na estrada de Fornelos, porque realmente tamén no Cooperou non aparece para nada. Non sei cando pretende, nin en base a que orzamento pretende arranxar a Fornelos de Copo. Como xa contestei antes, temos unha subvención que tan pronto nos simplemente que nos mandaron cambiar algunha cosa, pois sabes que cando mandas un proxecto, que mandas unha cosa, mandas cambiar unha cosa, metemos a concedida. E en base a que? En base a unha subvención que nos dá a Xunta, libre. De que plan? Do plan Marco? No, do plan Marco non, subvención da Diputación. Como era da Xunta. No. Dice da Xunta, despois da Diputación. Dixen da Xunta, pois se dixen da Xunta, perdón, non é da Xunta, da Diputación. E esa máis outra de un mozo, de 60.000. A ver, na estrada de Grosso, de Quintela, toda esa estrada que vai por aí adiante, por esas parroquias, esos pueblos, xusto antes da ponte hai un problema que cando chove anega, e anega por culpa de que non están as gabias adecuadamente limpias. Xa se comunicaron, xa o Concello, houve persoas que comunicaron ao Concello de que había que limpiar todo eso para que desagüe. Xa non é unha cuestión de que deteriora a vía e despois, claro, a parte que se inunda ese tramo. Entón, por que nos arranxa ese problema que é simple, con limpiar as gabias xa está. Limpiase todos os anos. E logo, por que anega? Pois anega porque se volven a autorizar todo. Pois anega por limpiar, digo eu. Claro que se volven a limpiar, por iso temos que ter xente. Bueno, Están sin limpiar, vai 2 anos. No, perdona, pero no. Sí, aí sí. No. Todo desbrozado e todo limpio. Apareceu roto o pilón, entón, queríamos saber que pasou, e despois, cando se vai arranxar, se vai arranxar adecuadamente para que non se perda este elemento tan importante como é para a Viana, como é o pilón. Sí, creo que foi ayer ou antes de ayer. Sí, temos un parte que o van a arreglar e punto, é moi complicado arreglarlo, pero está a pieza que falta ali, a ver como se pode pôr, pero ten que ser a mesma pieza, non hai que cambiarla completa. Sabemos, estamos ao tanto disso. Vale, que se faga adecuadamente. Sí, foi un camión que vai de o seu parte, sabemos quen é, todo o demais. Se non escapou. Aquí na estrada de Vilariño, xusto na entrada co cabo da vila, había un espello que cando se baixa do cabo da vila para coller para un lado ou para outro para ver os coches, había un espello que xa leva moito tempo que non está. Entón, hai xente que se queixa porque, claro, ao acceder á vía, non ve, é algo complicado pelos vehículos que circulan pola estrada, baixando do cabo da vila ou tal. Entón, si vais a repor. Digo para que se repoña, porque pode causar algún problema. Estamos ao corrente, o que pasa é que ten que haber menos vándalos tamén que os tiren. Bueno, xa, eso non digo nada, eu os vándalos non me refiero, digo... Xa, pero, por eso. Repor. Hai que repolo ou mandar ya... Sí, estamos nesa. Outra cuestión que xa levamos preguntando moitos plenos, prácticamente todos, desde hai un ano, máis un ano que xa vai ser, que é do plan xeral, da ordenación, o básico. É dicir, houve alegacións máis dun ano, que xa están feitas as alegacións e presentadas e todo eso, e ao plazo de alegacións e toda a historia. Preguntamos aquí, unhas veces de que a Xunta, outras veces de que van dicir, outras veces a Confederación, pero a población de Viana non sabe nada. A última vez que lle preguntei, vostede dixo que iba a ter unha reunión con eles. Entón, a población tamén quere saber a ver que pasa con as súas alegacións. Tuvemos esa, estuvo o arquitecto, estuvo do Viacua, temos que todas as cosas que tiñamos e todo o demais, está nel, non lle podo dicir outra cosa máis que desde aí non volvimos a saber nada máis. E si tuvemos a reunión. A ver, unha cousa, as fosas ou a Confederación é unha cousa, e outra cousa é unha alegación que hai por unha cuestión indiana que non ten nada que ver nin cunha fosa, nin a Confederación. Disculpen, pídenlle un informe á Confederación para saber as fosas que están ou que non están, dese de conta que se tú faz alegacións que queres facer aquí unha casa, ten que haber despois para poder verter. Xa, pero en Viana Pueblo, por exemplo, que alegacións vai haber de fosas en Viana Pueblo? En Viana hai algunha fosa, agora xa hai menos, pero hai algunha fosa. Da Quiteira, por exemplo. Non sei, eu o que digo é que me parece que un ano e pico que non dean contestación ás alegacións,
independientemente, pareceme unha cousa negligente por lo menos. Un plan básico non é só Viana, é todos os pueblos Que sí, pero, bueno, eu estou falando das alegacións que presentáronos aquí e presentaron nos pueblos. Non se pode dicir a cada confederación, porque unhas pode ser, pero non todas son da confederación, ni moito menos, a maioría non ten nada que ver ca confederación, e despois, menos de fosas e de todo eso, porque hai no rural, por exemplo, pueblos que ten fosas, ten canalizacións e tal, e ten presentado alegacións, e non ten nada que ver con todo eso. Pois hai que tener un número de todas as fosas onde están e onde non están. Está dado. Por a nosa parte está dado. Como sabe, eso ten que non lo dar feito. Non, eu non estou dicindo que nos van pedindo, nos vamos yo marcando. Eu non estou dicindo que o Concello teña unha responsabilidade directa na contestación das alegacións, porque leva a Xunta, pero, dende logo, a ver, o Concello é afectado, porque ten que defender os intereses das veciñas e dos veciños. Entón, bueno, pois que leve un ano e pico, pois xa non me parece moi... xa me parece un pouco grave. Quería que estuvera feito, que todo o mundo estuvera de acordo, sin duda. Vale. Outra, aquí hai uns anos, estaba o do alcalde, pois a Protección Civil deuselle un desfibrilador para o tema de os posibles daños que poda causar na población, pois non, na población non, na algunhas persoas que teñan un problema e tal. Entón, pois queríamos, preguntábamos se eso sigue tendo, se hai algún sitio, se tal, como está todo ese tema. Sí, unha idea que temos serían poñer máis desfibriladores en todo o Concello. Serían na piscina, no pabellón, no campo de fútbol, e o que temos de Protección Civil quedaría na plaza. Vale, hai que poñelo efectivamente ahora o día, e a idea sería instalar máis. Vale. Vale. Con respecto ao cobro da auga de Viana, de Viana, Punxeiro, todos os que están en Conviacua, recibironse agora os primeiros recibos do ano 24. Hai sorpresa e indignación por parte de xente de Viana que é unha subida importante. Non é a subida que se aprobou, nin moito menos, ou que aprobaron aquí os que votaron a favor no seu día, porque era o IPC, pero claro, agora aparecelles unha subida no que o alcantarillado, a depuración, e aparece, cando cobrábase por os litros de consumo, lóxicamente, e agora metenlle 30 metros cúbicos a cada un. Entón, preguntamos a que é debido eso, que supón un importante encarecemento do recibo. Non sei, tiño eliminado, pero nos treixamos ao pleno como viña todos os anos. Sí, pero o recibo é o que lle chegou. Entonces, tenemos que comprobar, como ven. Non lle podo dicir ahora mismo. Dicir que, claro, o que máis lles afecta son os que teñen edificacións ou viviendas que non teñan uso. Antes, a ver, o consumo non viña. O consumo sabemos todos que é un mínimo de 30 metros cúbicos desde sempre. Eso sabemos, o consumo. Pero agora aplican ese mínimo tamén ao alcantarillado, a depuración, perdón. Entón, estamos falando de que antes non se aplicaba, a depuración era en función do consumo, que é o lóxico. Se tú consumes un litro de agua, un metro cúbico, depuras un metro cúbico, non 30. Entón non sería lóxico que ademais penaliza as persoas que non consumen. É dicir, cuanto menos consuma, máis pagas. Entón non é lóxico. Desde un punto de vista incluso de ecolóxico e medioambiental e todo eso, é dicir, penalizas cuanto máis os que consumen pouco. Sería o que probamos no pleno, eso por suposto. Non o sei, por eso digo que... Pois xa, mira, ten alguna cosa máis? Non temos máis. Vale, pois entonces ahora vamos a someter a... perdón, por o tema dos chopos. Vamos a ver, Germán, era para contestarte un pouco o tema da pregunta que fixo. No ano 2022 fixeronse solicitudes para a conservación de cauces na Confederación Hidrográfica. Eles contestáronos que efectivamente fixeron esas conservaciones, foi en Ramisquedo, foi aquí en Ponte Baixa, e por outro lado, vou te ler,
un dos puntos pon: no asumiríamos la retirada de 270 chopos en la zona de las piscinas. Vale? Eles creen, que xa o falaron con o anterior alcalde, que el valor da madera pues, debía compensar o que era a extracción. E o último punto pon: sí, recuperación ambiental da chopera con cambio de especie unha vez extraída da madeira a través da repoblación de vegetación autóctona da ribera. Vale, eso foi o que nun principio querían cobrar pola retirada dos árboles, chegouse a acordo de que non se cobraba nada pola retirada dos árboles, e despois eu teño este escrito mandado desde a Confederación. Vale? Eles non se fan cargo, non asumiríamos a retirada de 270 chopos, que era o que estaba contabilizado. Eso era, por eso se buscou unha empresa que o fixo. Isto é un correo que teño da Confederación Hidrográfica, vale? E, en cambio, sí, querían facer o que era a recuperación ambiental do que da Ribera. Entón, pois o que xeron a vostede pois, é outra cousa. Vale, isto é de abril de 2022. Cando se acometeu a corta? Cando se acometeu a corta? Foi no 22, eu penso, Non sei exactamente. No, Non sei, non lle Despois de eso. Xa miraremos. Posterior, se Xa miraremos. claro, isto foi en abril do 22, eu penso que foi nese ano, pero ahora mesmo tampouco me acordo ben. Vale, vamos entonces a ver se incluímos este punto no orde do día, que xa falamos antes. Votos a favor, o tema do SAF. Vale, pues entonces sometendo. Vale, pídenos, aparte, que son os traballadores e máis os sindicatos, que poñamos este punto no orden do día para tratar a licitación do servicio do SAF co fin de abrir o derradeiro debate sobre o tema antes de que as traballadoras do servicio pues, decidan iniciar unha folga indefinida. Entonces, damos a palabra ao grupo do MNA. Nos estamos de acordo totalmente ca petición que fan, estamos de acordo que se faga a licitación, é dicir, xa o dixemos aquí máis veces, pero volvemos a dicilo, de que se faga esa licitación e que o Concello que poña a partida necesaria do orzamento para poder sacar a licitación, pois detraendo de outras partidas, porque hai máis partidas no que se poden cambiar. De feito, sin ir máis lonxe, dícese que non se pode cambiar, pero sin ir máis lonxe, aquí hai un decreto no que se cambiaron 15.000 euros da partida de obras para o entroido. É dicir, que de que non se poden cambiar partidas unhas para as outras, moitas veces é unha falta a verdade de que dicen, porque claramente ese é outro tema, non? Claramente aquí hai unha partida. Usted falou, hasta agora falou ben. Hai unha partida que se aprobou e que aprobou por decreto a alcaldía para cambiar 15.000 euros da partida de obras para o entroido. Entón, debeu ser en decembro ou algo así. No, isto foi este ano, ese cambio de partida. É dicir, está a resolución aquí. Está a resolución aquí. É dicir que, eso de dicir que non pode haber partidas que non sei que... Todos sabemos que hai algunhas que poden ser e outras que non poden ser. Eu o que me refiero é que se pode facer, se pode meter o diñeiro suficiente para sacar a licitación na partida que se destine ao SAF. E pódese facer os orzamentos tal e como están prorrogados, que hai uns orzamentos no Concello. Entón, nós estamos totalmente de acordo co que pide, neste caso, o sindicato que representa os traballadores, a CIGA, votamos a favor desta proposta, por suposto. Vale, usted, entonces, a súa proposta é dicir, de onde, como facemos... De que partida sacamos os... Eso traigo unha proposta de... Xa levamos moito tempo dicindolle a usted que traiga aquí unha proposta. E a usted non lleva... E nós non somos os que temos o control orzamentario para saber onde ten que sacarlo. Entonces traiga aquí unha proposta, ou se non chámenos a unha reunión e dicir, bueno, pois quitamos desto e poñemos aquí, vale? Pois nós, aquí, a usted fizo, mira, poñe dicir a fecha, que non atopaba. O 10 do 2 do 25 sacan da partida de infraestructuras vías públicas 15.000 euros e meten nas actividades do entroido. Que ten que ver as infraestructuras camiños públicos co entroido? Absolutamente nada. É dicir, non son nin da mesma área de gasto, nin moito menos. É cambiarna. Entón, según poden cambiar po entroido, tamén poden cambiar pa o SAF. Entón, non veña con historias de que non pode. Vale, bueno, e o grupo do... Bueno, eu xa repítome o que xa dixen antes. Isto mismo que dixen antes foi o que falamos nunha xuntanza que tivemos os grupos con vostede e a secretaria.
Nos explicámoslle a fórmula contable de facerlo. Vou a repetir. Temos 290.000 euros de partida ao servicio do fogar dos orzamentos que están prorrogados. 290.000 euros. Temos 60.000 euros, é unha pena, podíamos ter 156, pero temos 60 porque vostede decidiu sacar de o Cooper só os 60.000 euros para aquí. Entón temos a suma 350.000 euros. Hasta 786.000 euros. Esa partida, porque además é que me fai gracia escutar aquí que o Concello ten problema de dinheiro. É alucinante. Resulta que se acaba de pechar os orzamentos do ano 2024. Temos unha tesorería de 1.127.000, dos cuales temos para poder dispor 855, pois saquemos daqui o dinheiro que falta. Non hai que fazer nada máis que iso. Mañá mesmo, vostede delle orden aos administrativos e saque 290.000 euros e o que máis 60, 350, e o que falta hasta 786, saqueo do remanente que temos. Traia unha modificación de crédito aquí un preno, aprobámola e Santas Pascuas, que foi o que dixemos fai 7 meses. E saque a licitalo xa. Non hai atranco ningún que este justificado. Non ten nada que ver os orzamentos con isto. Non sigamos que a desculpa dos orzamentos, nin para subvencións, nin para facer obras, nin para nada. Que pode ser moi rentable políticamente, pero estamos perjudicando, neste caso, os traballadores do servicio de fogar. Repito, ustedes, si queren, reunímonos o lunes xa, non máis tarde, o lunes. Temos unha reunión, acordamos estas partidas, convoca un pleno extraordinario e aprobamos. Teñan en conta de que arbitren a fórmula que arbitren, como mínimo 2 meses, non se vai poder sacar a licitación. É o tempo que nos vai levar legalmente. Por lo tanto, non perdamos tempo. Vale. O LUS convóquenos unha xuntanza. Como estamos de acordo... Sí, douche palabra. Solo quero solicitar á Presidencia que conste en acta, por alusións varias á Secretaria, que eu non estuve en unha reunión consultiva. No, dixen da Secretaria anterior. Vale. A Secretaria anterior. De varias alusións Claro. que iso Eu dixen que na Secretaria anterior estuvemos reunidos o señor alcalde con un concelleiro do PP, do Partido Popular, estuveron reunidos 2 concelleiros do BNG, estuven reunidos eu. E aí acordamos que a Secretaria, que estaba evidentemente accidentada, como se podía facer. Logo chegou aquí e dixo que non, pero sí que se podía facer. Repito, o LUS convoque o seu xuntanza. Convoco o martes vamos a Perfecto. e vamos a falar de se pode facer así por miña parte non hai problema ningún. Non, terán que non lo dicir os técnicos. E senón, temos os presupostos preparados. Non vole con presupostos. Temos as dúas cousas. Bueno, hombre, se non falarei con... Para yo as dúas cousas. Podemos falar dunha cousa. Se se pode ir, xa falaremos máis adiante dos presupostos. Perfecto. Vale, ora, que ten que ser ou unha cousa ou a outra. Por eso temos que ordenar. ten que ser. Se a nosos técnicos nos dicen que non pode ser así, pero sí que pode ser. Vale, se usted o dice, perfecto. No, dixeron Entonces os quedamos... técnicos. Vale, se dixeron usted, vale, moi ben. Non, a Secretaria anterior, a accidentada. Pero chegou aí que dixo que non. No, dixo que sí, contablemente. Bueno, hombre, xente. No, era o que dixo foi despois que hasta que tuveran fechadas as contas a 31 de marzo non se podía licitar. Non, perdone. Foi o que dixo. É igual. Perdone que hai xente que estaba aquí, Xente, a mí me da igual, o secretario dixo... Bueno, pero é que non o diga eu, porque xa a mí xa non me cree. Pero hai xente que estaba aquí. Contablemente estou dicindo que non se pode facer. Dixo que solo había dinero hasta junio. Dixo que foi o que dixo. Hasta Adiante de nós. Hasta mayo. Como mucho estirar hasta junio. Como mucho hasta junio. Dixo hasta Claro, junio. es que ahora vale. Que se pode ser así, por a miña parte non pode haber problema, Pois xa está. Claro, pero que ten que ser, eu teño que facer as cousas legales. Eu que non podo facer unha cousa que non sea legal, Claro, pois entonces o martes fale martes, vostede cos técnicos Sí. e miren a ver se estas partidas se poden o martes ás 12 quedamos no como concello. isto apuntado e se pode ser convoque un pleno extraordinario xa. Sí, non se preocupen. Eu xa yo digo, se pode ser así, así. E se non se queda de outra maneira. Perfecto. É igual, se non pasa nada, os presupostos son cousas favas contadas. É deixar o dos AF e nada máis, Pero Se non deixas outra cousa. Isto non fai falta nin tirar de remanentes. Se hai que un ano non pasar sin orzamentos para obras, pois pásase. Sí, pero non estamos nisso. É dicir, que sácase, tamén se sacou po Antroido, 15.000 euros da partida de obras po Antroido, pois tamén se pode sacar al resto da partida para posar. O problema é sacar unha partida dentro que se anda a mesma esa, non ten que ser a mesma esa. Como que da? O que ten que ver o Antroido cas Pero algún
eu fixeron os técnicos, xa te digo, non precisamente o que está a mí, fixe outra técnica, non hai culpa ninguna. Eu teño que fazer caso ao que me están No, dicindo. eu non digo... O sea, por unha cousa pode ser... Vale, quedamos o martes ás 12, vale? No, pero hai que votar, eu prefiero votar esta Sí, pero é que vamos a votar. Ah, vale. Vamos a votar. Para que quede constancia de que nós estamos de acordo con este punto, porque xa volvemos outra vez a reunirnos varias veces e non se, despois non se fai nada. Eu que si teño O que que ver. está claro é que queremos que se vote, que se faga a licitación e que quede aprobado, se se aproba, se non se aproba, pois non se aprobou, pero que se vote e nós vamos votar a favor desta proposta. Vale, eu simplemente teño que decir, pero votámola, xa que trouxemos ao posto, pois votámola, se pode ser así, pois así será. Venga, votos a favor. E qual é a votación? A votación é levar a licitación. Como se organice o martes. Según o martes. Non é de levar o martes, nós apoiamos a proposta que poi aquí, licitación. Vale, e decimos Que se saca a licitación o dos remanentes ou onde sea, que ten que vir aquí, tendrá que se sacar de algún lado. Vale, pero eso é outro debate aparte, pero hai que sacar a licitación e despois se buscará onde se haga, buscar, pero se aproba a licitación. Votamos a favor, vale. Pero pasan garotas que temos. Es que Claro, pasan Para sacar a licitación ten que ter a partida. Ahora que ten que ter en cuenta. Hai que ter a partida Nós só votamos licitación. Por tanto, se reunimos o martes e aprobamos a medida de como se pode generar esa partida, xa non hai ningún tipo de problema. O día siguiente pode convocar o nuestro diario e aprobase a modificación orzamentaria e procedese a sacar a licitación, porque vamos a tardar 2 meses. Aprobese como se aprobe, vamos a tardar 2 meses. Igual se tarda. Sin un período legal. No, igual se tarda, pero bueno. Porque de que 2 meses xa está, liado. problema Vale, pues entonces damos por cerradas esta. traballadores. Claro. Entonces, quedamos con martes. Quedamos con martes, ás 12. A que hora? Ás 12, home, se non se couber algún cambio de algunha cosa ou viaxe, O martes ás 12. ás 12. Aí no Concello, reunimos. Sí, no concello. Vale.